Lola é a nosa mestra cesteira. Benvidos, alumnos aprendices de cesteiros de Polo Rego. Os llevo vos a explicar cómo se fai unha guirnalda con bimbio e a decoración que vos queirades de flores secas, piñas, en este caso, calquera cousa que teñades pola casa. Así que tomade nota do que ides precisar. Para facer unha guirlanda, imos precisar varas de bimbio, flores variadas e piñas, tesoiras e fío de rafia. Lola, apréndenos a adornar as portas. Ben, hoxe imos a facer unha guirnalda. Como sabedes, as guirnaldas se emplean para decorar as portas das casas, principalmente en tempos de Nadal. Esta decoración xa facían os romanos nos seus templos para adorar as súas divinidades. Para facer esta peza, vamos a empezar facendo un aro o máis ou menos perfecto que podamos, da medida máis ou menos que iramos facer, non? Porque pode ser máis grande ou máis pequena, dependendo de onde queiramos colgala. E a partir de que sujetamos ca man esta parte, empezamos a enroscar a vara sobre si mesma, metendo a punta por dentro, mentras suxeitamos forte ca outra mão para que non se nos solte. E vamos así hasta o remate da vara. Agora lle damos a volta para empezar polo lado contrario. E colocamos a vara en frente donde se acabou ca parte gorda. E comenzamos novamente a enroscar pasándoa de dentro hacia fora en este sentido. E así vamos cambiando as varas de posición para que non nos coincidan todas no mesmo sitio. Si temos unha aquí e outra aquí, a seguinte podemos poñela aquí, porque a parte máis gorda da vara fai moita forza e entonces deformaríanos o que é o aro que estamos facendo, que queremos que quede o máis redondo posible. Como temos unha vara en cada esquina, procuramos que a terceira vara que poñemos este o couce da vara, que é o que fai máis forza, en outro lugar, para que non se nos deforme o aro, que queremos que quede o máis redondo posible. E comenzamos a pasar a vara de dentro para fora no mesmo sentido, sempre procurando que non coincidan co mesmo lugar onde quedaron as outras. Entón vamos poñendo varas cada vez máis hasta o grosor que creamos conveniente para a nosa guirnalda. Pois aquí xa temos un grosor bastante considerable, creo que xa aceptable para facer a nosa guirnalda. Así que agora o que vamos a facer é cortar todos estes couces de as varas que nos sobresalen aquí e que nos estorban visualmente para que esta peza quede redonda. Entón, vamos cortar e lembrade, o corte sempre en oblicuo e que quede ben pegado á base da guirnalda, para que non sobresalga despois ca decoración. Cortamos estas que quedan. Pois agora só queda poñer a decoración. Aquí temos unhas flores de tanaceto secas, que ademais son moi aromáticas. E aquí temos unhas flores de liño, que quedan moi bonitas, é un material noso maravilloso que cada vez se emprega menos. Temos unhas piñas, tamén moi bonitas. Escollémolas secas porque en Nadal sabedes que moitas flores non hai e como isto principalmente se emprega para Nadal, vamos a empregar un fío de rafia e ataremos. Entón, pasamos o fío aquí por entre as piñas, que é a primeira cousa que escollemos para a decoración, e vamos a facer aquí detrás un nudiño que aprete ben. E agora xa temos listo o fío largo que nos vai a permitir ir suxetando, ir atando aquí todas as cousiñas que vayamos empregando. E o que temos que facer é simplemente ir colocando ao noso gusto as flores e ir dando voltas con este fío para que queden aquí sujetas donde nos interesa. E así progresivamente vamos poñendo as flores que máis nos gusten, que queiramos empregar ou que máis que nos guste colocar en ese lugar.
Imos misturando as flores e as piñas. Como vedes, eu vou colocando as flores que tiña aquí, pero aquí cada un podo colocar as flores de o seu gusto. Hai quen as fai con plantas trepadoras, con arando rojo, con outras flores secas calqueras ou incluso froitos, tanto silvestres como froitos disecados. Así que aquí o gusto de cada un. Pois eu non sei que diríades vos, pero a mí pareceme que quedou preciosa. Unha corona sinxela, feita coas cousas que eu tiña na horta, que cultivei, co tanaceto, coas piñas que me gustan e co liño. Vos facedela coas vosas cousas que sean especiales para vos, porque son para unha festa, e unha festa sempre é para as cousas especiales, non? Entón, para que os vosos amigos, espero que queden moi sorprendidos con esta peza, que lles guste moito. Eu só decorei a mitad da guirnalda porque me parece que queda moi cargada coa parte de arriba e porque me parece que o bimbio é un material moi bonito tamén para que se vexa, non? Para ser amosado. Pois espero que vos gustase e vémonos na próxima lección. Espero que cando pase polas vosas casas teñades cada un unha guirnalda na porta. Lola, serás moi benvida á miña casa. O da guirnalda na porta xa veremos como me sae. Primeiro repasemos como se fai. Cun bimbio facemos un aro e enroscamos a vara sobre si mesma. Damoslle a volta e facemos o mesmo con outra vara. Co terceiro bimbio reforzaremos a base da grilanda. Cortamos os restos que sobresaen do aro e colocamoslle a decoración que queiramos. Por exemplo, unhas piñas apertadas co fío de rafia longo que nos axudará a ir colocando as flores ao noso gusto. E grilanda feita para pendurar nas vosas portas.